Boa tarde, son Euloxio Ruibal e vou ler un fragmento da novela A Esmorga de Eduardo Blanco Amor. Non, señor, non. Non teño máis nen menos vontade de falar da que tiña onte. O que pase que agora cúmpreme remoer ben as cousas antes de as decir. Estiven remoéndoas a noite enteira que levo diaño que dormín, pero as condenadas ensaríllanse todas en rolda polos miolos e a cabalo unhas das outras, que xa nen sei as que foron antes e as que foron despois, que hasta me somella que tantas cousas non poideron ter pasado nunha noite como cando un soña, que somellan non tere fin e pasan nun instante. Porque eu dígolle que o que pasou nesa noite é como se pasase nunha chea de noites apegadas unhas ás outras, sen día no medio, ou así como xa dixen denantes, de tal modo que non sei como os comenzare. Está ben, sí, señor, pero os feitos é que estábamos aparvados de cansancio e de bebida, e non sabíamos para onde coller, pois as cousas fóranse pondo de mal en pior, e púñanos medo írmonos a meter onde houvese xente coñecida, e a nós coñecíanos en todos os sitios onde quixeramos ire. O tempo cambiara outra vegada para frío. Nos arrabaldos non se vía alma viva. As casas de pallabarro semellaban ire a derrubarse amolecidas e os refachos do vento arreimuñado do norte, que viña como para tempo de neve, esborrifaban no aire os fíos da auga que aínda se desbrocaban no medio da rúa dende as canles das tellas. Ao pasar pola porta do aire, adevecimos de envexa ollando para as tabernas cheias de xente, pero non nos estrevimos a entrare. O Bocas era o que máis se coidaba de que non que o visen, e ía, azorrado e múo, ás alancadas para dicirmos para onde. Na fonte de San Cosme bebimos a morro uns grandes grolos de auga da pía, que nos fixo baleirar de alí a pouco todo canto tiñamos dentro. Todos tres, con permiso da súa cara, trousamos como a cas, fora a alma, e co iso fóixenos todo o pesadeza e escomenzamos a nos poñer ledos como rapaces sen saber por qué. O lonxe víase no ceo un tramo aceso polo lume do pazo, e cando un ollaba para aquel costado do aire, cando coidaba que os outros non o vían, pero nós non nos dixemos ren como a se non tivésemos que ver con aquelo. Eu ia cavilando que o lume se fixera grande de tan sócato porque pegaría na leñeira que estaba a par da bodega, que eu ben vin cando o alquileiro ia buscar os mollos para o lume.